Carmelo Vidal estaba acusado dun total de 5 delitos: estafa, suborno, malversación de caudais públicos, falsidade documental e apropiación indebida, na súa xestión á fronte do Pósito Crucense, entre os anos 2007 e 2014. No auto, o xulgado non ve indicios de criminalidade suficientes para proseguir coa causa, na que tamén fora investigada daquela presidenta da agrupación de mariscadores a pé, Hermitas Pérez. Faino despois de analizar ao detalle a extensa documentación presentada, sen poder demostrar que se cometera algún dos delitos polos que foi denunciado. O xulgado tamén declinou a solicitude da Fiscalía de continuar as actuacións contra o expatrón maior crucense por un presunto delito de tenencia ilícita de armas, xa que no rexistro realizado na súa casa, en marzo de 2015, atopouse unha arma de xeito casual, sen que existise autorización relativa a este asunto.